Bo día a todos e a todas, o meu nome é Paula Vázquez Álvarez e hoxe na miña exposición oral vou vos falar do poeta máis destacado da época das Irmandades da Fala, que é Ramón Cabanillas, tamén coñecido como poeta da raza. Ramón Cabanillas nace na vila pontevedresa de Cambados no ano 1876. Será nesta mesma vila onde tamén falece no ano 1959. Fórmase no Seminario de Santiago de Compostela, o que lle permite adquirir unha sólida formación clásica. Ao abandonar os estudos eclesiásticos, regresa a Cambados, onde desempeña diversos traballos vinculados á burocracia local, e tamén funda e dirixe os xornais El Lumia e El Cometa. En 1910 embarca, como moitos outros galegos, para A Habana, Cuba, onde traballará como administrador e contable do Teatro Nacional. Ali entra en contacto cos núcleos galeguistas que apoiaban o agrarismo. Coñece tamén a importantes personalidades como a Basilio Álvarez, unha das figuras máis destacadas dentro do movemento agrario, ou Xosé Fontenla Leal, impulsor da creación da Real Academia Galega, quen, por certo, o convence de que escriba en galego. Os primeiros poemas de Cabanillas publicanse na prensa habaneira e tamén será en Cuba onde publique os seus dous primeiros libros, No Desterro en 1913 e Vento Mareiro en 1915. Mais adiante xa vos falarei un pouquiño máis destas dúas obras xunto con algunha outra. En 1915 regresa á súa terra natal onde continúa co seu compromiso coa loita agrarista e co galeguismo. Ademais, embárcase con moito entusiasmo nas Irmandades da Fala e enseguida comeza a escribir para o xornal A Nosa Terra, que podemos cualificar como o órgano de expresión das xa mencionadas Irmandades da Fala. En 1920 xorde o grupo e revista Nós, da man de personalidades como Castelao, Vicente Risco, Antón Losada Diéguez e, por suposto, o protagonista desta exposición, Ramón Cabanillas. Tempo máis tarde tamén chegará a ser membro do Seminario de Estudos Galegos. Por outra banda, en 1920 ingresa na Real Academia Galega cun discurso sobre a saudade nos poetas galegos. Aquí coa saudade refírese a ese sentimento étnico que presenta o pobo galego. E xa en 1929 ingresa na Real Academia Española representando xunto a Armando Cotarelo a cultura galega. E xa a partir de agora voume centrar un pouquiño máis no que ven sendo a obra do noso protagonista. Ben, pois na súa obra, que é moi variada e diversa, atopamos trazos da poesía do Rexurdimento. Os principais autores desta época van influir notablemente na obra de Cabanillas. Por unha parte, temos esa inquedanza que caracterizaba a obra de Rosalía, e despois temos o celtismo de Pondal ou a protesta de Curros Enríquez. Sen embargo, tamén foi un autor que introduciu trazos modernistas que o distinguen do popularismo dos devanceiros. E algunhas desas características modernistas son, por exemplo, a sensualidade, o colorismo, o exotismo, a musicalidade. E, por suposto, tamén mantivo o seu compromiso social e cultural co pobo galego, polo que foi chamado o poeta da raza. Aínda que este autor chegou a escribir teatro, o Mariscal e Amanda Santiña, a súa obra é fundamentalmente poética e divídese en poesía lírica e poesía narrativa. No caso da poesía lírica, esta divídese á súa vez en poesía social, poesía intimista e poesía costumista. A poesía social ou combativa, de carácter agrarista e anticaciquil, segue a liña de Curros Enríquez. Estas composicións concordaban ideolóxicamente co agrarismo da época. A loita anticaciquil e contra os foros e a denuncia do sufrimento do labrego. Despois, seguindo o programa das Irmandades da Fala, será a defensa do nacionalismo o eixo da súa poesía, pois busca a dignificación de Galiza e o seu idioma. Tamén aparece unha exaltación do medio rural fronte á cidade,
unha idea de Galiza como unidade colectiva e unha chamada á rebelión contra os opresores. En segundo lugar, temos a poesía intimista, que nos recorda esa Rosalía intimista de Follas Novas, onde trata temas como o amor, a lembranza dun paraíso perdido, a conmoción ante a paisaxe e a natureza galegas, o sentimento dorido da vida, etc. E xa para rematar coa poesía lírica, temos a poesía costumista. Esta presenta matices humorísticos ou irónicos, así como novidades formais de carácter modernista que afastan da poesía costumista do século XIX, que era unha mera reproducción de tipos e costumes. Para Cabanillas, a temática costumista supón unha reivindicación das raíces da nosa cultura. Na poesía lírica compre destacar os seguintes libros. No Desterro, unha obra que contén as claves que explican o devir literario do noso poeta. Poesía de denuncia, pero tamén intimista, paisaxista e retallos modernistas. Por outra banda, temos o libro Vento Mareiro, que continúa coa temática do rexurdimento, sobre todo coas reivindicacións de Curros, establecendo unha oposición clara entre o labrego, unha figura boa ou positiva, e pola contra o cacique, unha figura negativa. Tamén podemos atopar reflexado o intimismo de Rosalía. Debo destacar que un dos poemas deste libro foi usado como himno da Asociación Agrarista Acción Gallega. Da terra asoballada. A súa temática tamén é reivindicativa ao estilo de Curros, mas desta vez a oposición establecese entre Castela como termo negativo e, por suposto, Galiza como termo positivo. A Rosa de Cen follas, que podemos dicir que é a máxima expresión da xa explicada poesía intimista. E xa para rematar temos o libro da miña zanfona. E agora sí que xa imos coa poesía narrativa, a que pertence a obra O bendito San Amaro e máis a súa máis importante contribución ao xénero, Na noite estrelecida. Na noite estrelecida é unha obra na que se mestura a materia de Bretaña, o ideal cabaleiresco e a tradición cristiá. Esta consta de 3 sagas: a Espada Excalibur, o Cabaleiro do Santo Grial e o Sono do Rei Artur. Nesta obra abundan os símbolos do itinerario mítico dunha conquista espiritual, que para Cabanillas se cifra na realización dun ideal nacionalista e cristián. E a continuación vou comentar un pouquiño de que trata cada unha destas sagas. A Espada Excalibur fálanos desta famosa espada que se atopa custodiada na illa de Sálvora e, como todos coñeceredes, é o rei Artur quen consegue levantala e, polo tanto, é coroado como rei. En segundo lugar, temos o Cabaleiro do Santo Grial, na que se describe a partida dos cabaleiros do rei Artur na procura do Santo Grial, esa copa pola que se di que Xesús bebeu na última cea. Esta será atopada polo cabaleiro Galaad nunha ermida do Cebreiro. E xa por último, o Sono do Rei Artur, que trata a morte e o descanso eterno do rei Artur na espera de novos tempos. E ata aquí a miña exposición oral sobre Ramón Cabanillas, este autor tan comprometido co seu país. Espero realmente que esta exposición vos sirva de axuda e, sobre todo, moitas grazas pola vosa atención.